quero che pedir unha cousa. Podesme cuidar os cativos un anaquiño? É que hai 2 noites que o meu home non ven á casa. E quero botar unha ollada por aí para ver se o atopo. Faríasme ese favor? Sí, vai. Detrás da fraga de Bidueiros hai un prado que está cheo de flores. Ali atoparás moreas de comida. Hola, querido. Onde estás que non te vexo? Diches iso, podesme levar en riba do lombo. Sí, meu señor. Maravilloso, maravilloso. Máis rápido. Non afogamos de milagre, decátaste. E ademais citarme aquí un día como este é unha desconsideración pola túa parte co tempo que temos termino contigo. Canto tempo imos ter que estar baixo este cogumelo ridículo? Lévame a algún sitio no que poida tomar café. Non teño gana de falar. A pequena quere cortar o cogumelo, teño que ver. Pois vámonos. Rógovos que nos desculpedes, adeus. Onde estás? Onde te metes? Acabasme cos nervios. Ten razón o saltón. Haise que distanciar dos homes. Meu querido amigo John non o fixo e agora téñeno preso. Iso non aínda vive. Tiña moita gana de velo. Achegueime con moito cuidado e vin que o tiñan metido nunha gaiola. Intentei sacalo dali, pero os barrotes da gaiola non se movían. Non, danlle de comer os homes todos os días a cousas ricas como leituga e cogombro. As persoas que o teñen apresado non lles importa, pero o peor é que John segue tocando o violín e non pensa niso. Pra que, Maia? Vaste poñer moi triste cando o vexas encerrado. Iso sería maravilloso, pero non vas dar aberto a gaiola. Non creo que teñas máis forza que a min. Oh, isto é desesperante, pero sempre pasa o mesmo. Cando toca o violín non se decata do que sucede arredor del. Sí, son eu, John, estou aquí. Fora daqui, rápido. Non, tes os ollos perfectamente ben. Son unha bolboreta pequena que ten aspecto de folla. Comprendes, fillo? Nin teñen todos a mesma facilidade que a min para adaptarse á natureza. Encantaríame, sempre estou disposta a facer bromas. Vou-te axudar. Se aquí vai ter lugar unha competición de saltos, eu tamén quero participar. Todo o mundo sabe que eu son a raíña, querida amiga. Esquecérame completamente. Teño que marchar. Porque hoxe tócame poñer ovos. Esquecérame completamente. Ui, como me doe. Ai, onde os poderei poñer tan de repente. É terrible cando non se está preparada. Ai,